Ola, neste proxecto ides construir dúas ramplas con diferentes inclinacións. Unha rampla non é outra cousa que un plano inclinado, que é unha máquina simple. Necesitaredes facer unhas pezas de cartón das seguintes medidas. En primeiro lugar faredes a rampla menos inclinada pegando con silicona e collendo a altura máis pequena. A continuación faredes a rampla con maior altura. Aínda queda traballo por facer. Aplicaredes un corte na parte alta da rampla que é por onde pasará a corda. Para facer as comprobacións necesitaredes un pequeno coche, unha corda e un peso determinado para poñer no outro extremo. Para rematar, probaredes as dúas ramplas a ver o que sucede.